Olla a rúa de atrás. Dadas as queixas que recibimos desde o Grupo Provincial do BNG na Diputación de Lugo, imos presentar unha iniciativa para o próximo pleno encamiñada a dotar dunha maior transparencia a todo o que son as comunicacións da institución, pois referentes aos procesos de emprego, aos procesos de oposicións. Non pode ser que depois das cantidades inxentes de diñeiro que se leva gastado nesta institución para modernizar os servicios electrónicos, non? O que é os servicios de información da Diputación, a día de hoxe se obriga a un parado ou unha parada a ter que vir todos os días a mirar o que é o tabuleiro de anuncios, non? Tamén vai encaminhada esta iniciativa a solucionar problemas de transmisión de información pois en programas como pode ser o Ben Empregado ou como pode ser o Lugo Emprega, donde se produciron, eu creo que errores moi graves, non? Neste aspecto é donde se había disparidade entre as persoas contratadas e as persoas que aparecían nos seus listados. As administracións públicas, aparte de ter uns procesos transparentes e legais e que cumplan os principios de publicidade, mérito e capacidade, tamén ten que ser capaz de transmitir ao conxunto da cidadanía que estes principios se cumplen e non pode haber ningún tipo de sombra de dúbida sobre o seu comportamento nestes aspectos.